sector cultural en xeral, no que inclúa as salas de concertos, pero o sector cultural en xeral, atopouse nesta situación moi desprovisto de axudas públicas, non só de axudas públicas económicas, que evidentemente son imprescindibles, senón de comprensión por parte das autoridades. Enorme descoñecemento por parte das autoridades, e isto é algo que vimos constatando dende hai moitos anos. Insisto, tanto ten a cor política, tanto ten de que autoridade falemos, dende o concello máis pequeno ata a propia administración nacional, hai un enorme descoñecemento do que é o sector cultural en realidade. O proxecto de Xacobeo 21 naceu no mes de abril a través dunha xuntanza que tivemos coa Agadic todo o sector cultural, principalmente o sector da música. Propónsenos por parte do Agadic que presentemos proxectos que poidan axudar a sacar adiante este sector nun momento no que non sabíamos tampouco que ia pasar despois. Presentamos este proxecto con moi pouquiñas modificacións, isto hai que dicilo, sacouse adiante. Costou a vida sacar adiante. Funcionou, non como nos gustaría, pero sí, quero dicir. Efectivamente, a maioría das salas xa cobraron mínimo a metade do que tiñan que cobrar, e, polo tanto, as bandas tamén, porque sí, está funcionando, non como debería. Home, é que co orzamento que tiña é imposible que sirva para salvar o sector, pero sí é un balón de oxíxeno. Nós non queremos que a administración pública entre nas salas de concertos poñendo cartos en riba da mesa dicindo vamos, non, queremos que se artelle a fórmula para deixarnos traballar. Non entendemos que non se poidan facer concertos guardando distancia de seguridade, asumindo aforos, etc. etc. Non queremos estar pechados e cobrar, queremos abrir. Decatámonos de que non existía, dentro do novo artellamento desa lei de espectáculos, non existía ningunha categoría para sala de concertos. Existían salas de festa que non son salas de concertos. Poden facer concertos, pero poden facer moitas outras cousas. Existían discotecas, que non son salas de concertos, e existían cafés concerto, que son a liña pequena das salas de concertos. Costounos moitísimo que nos deixaran entrar en sala de concertos. Deixáronnos crear esa categoría e xuntaron a categoría de sala de concertos e a categoría de café concerto e puxéronlles uns horarios de apertura e de peche que non se corresponden cos horarios das salas de festas. As salas de festas poden pechar máis tarde. Poden facer concertos, tamén poden facer teatro ou poden facer calquera outra cousa e poden pechar máis tarde. En cambio, as salas de concertos non. Cando discutimos isto, que nos dixeron é non, é que sodes cultura. Entón, a cultura non ten o mesmo horario que a sala de festas que non é cultura. Ben, bueno, vale. Sen embargo, chega o doga do 15 de agosto e teñen que pechar discotecas, salas de festa e salas de concertos e café concerto. Por que se nós somos cultura? Bueno, pero para isto non. Entón, se pechan esas salas de concertos e non se aposta por este tipo de proxectos, moitos concellos van quedar sen sala de concerto, o que implicará que moita xente non terá acceso á cultura da música en directo, porque non terá forma de desplazarse. Se non vives en Coruña, en Santiago, en Vigo ou en Lugo, se vives en Vilar de Santos ou vives en o Barco de Valdeorras, non podes ir a ver un concerto en directo. Iso é preocupante, sobre todo porque a cultura é un dereito fundamental recollido na Declaración de Dereitos Humanos.